Sintonía Crystal Fighter, sempre digo, xa están por aquí os rapaces de Fica coa bola, Toni, pero non, non están por aquí. Por aquí están. O sea, xa están por ali, porque están de turismo, están de... Bueno, son rapaces novos, podemos decir que están de Erasmus, sí. Case, ¿no? Case. Están bueno, de case. Curtiño, case, Erasmus case, curto. Están de, así que... están de un mini Erasmus por Italia, además, creo. Un sitio bastante bon país de Erasmus, creo. En Verona, ¿no? Que está en Verona, sí. Creo, si no me equivoco. Sí. Hola, Antón. Hola, Enzo. ¿Qué tal? Buenas noches. ¿Qué tal? Buenas noches, ¿cómo estáis? ¿Qué tal? Buenas noches, compañeros. Son estrés, José. ¿Qué pasa ahí? Conozco, evidentemente, estamos aquí por una razón, por un motivo, que está conozco invitado Roberto Baleato. ¿Qué tal? Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Qué tal? ¿Qué tal, Robert? ¿Cómo llegaron estos ahí a este asunto tú? Bueno, pues llegaron bien, enteros, que es algo importante. Que vuelvan bien también, de sitio, ¿eh? En salud. Sí, sí. Sobre todo que... É o que as nais lle preocupa, eh? Claro, claro. Bueno, a mí tamén. Están ben de salud, comeron ben, están ben alimentados, descansados, non no hai problema. Sobre todo que volvan, ben ou mal, pero que volvan, que non queden aí, que son capaces de quedar. A ver, primeiro, a ver, Anso, contanos, cal é o motivo deste Fica coa bola internacional que le va desfacendo estes días? Bueno, un pouco, creo que a creación de contido diferente, non? Ao final, pois hai moitos xogadores galegos emigrados por diferentes partes do mundo, Robert é un deles, ademais creo que a historia do equipo no que xoga no FC Clivense ten unha historia bonita detrás, por ser a continuación, como pode pasar en Galicia, co CD Ourense, Unión Deportiva Ourense, pois o mesmo co Kievo aquí en Verona. Pues nada, tamén é certo que con todo o traballo que temos en Fica coa Bola, tamén na Radio Galega, non temos moito tempo para vacacións, aínda que Antón Biaites aquí viaxa cada semana a un lugar do mundo, pero eu non tiña moito tempo de vacacións e digo, pois mira, se podo aproveitar para ir de vacacións e aínda por riba, pois facer algo de traballo e aproveitar tamén para facer un blog na canle de YouTube, pois perfecto, e aquí estamos en Verona. Agora mesmo teño que ir un pouco de frío, estaba tremendo aquí Baleato. Podeches ver ata un partido, ¿no? que houve partido intersemanal pro Clivense. Sí, bueno, pode contarlo, Robert, creo que non eliximos o mellor partido, ¿no? Tanto polo resultado do equipo como a nivel individual por él. ¿Por qué? Sí, sí, non se dou ben. A xornada comezou ben porque houve un par de rivales que temos directos que xogaron as 2:30, un perdeu, outro empatou e parecía que todo iba ben, pero bueno, despois nos non podemos ganar, eu non xoguei, así que bueno. Non foi a mellor xornada en xeral. A ver, pero Robert, contanos, é estrano, non? Chamou a atención cando con 32 anos decidiche, non? Apostar por sair fora de Galicia para xogar en Italia. Cal foi a motivación? Porque mellor este tipo de aventura unha fai cando ten 24 ou 25 anos. Por que decidiches aos 32, non? Despois de pasar polo Compos, ese momento de decir, venga, necesito unha experiencia internacional. Bueno, pois un pouco porque foi cando se me presentou, non? A nivel persoal e futbolístico, pois tampouco había nada que me tirara para atrás. Bueno, pois, entendín que era ou agora ou nunca, apetecíame. Antes non se me presentou, tampouco a mellor busquei. Esta vez, pois, presentouseme máis ben, todo foi dándose ben, e, bueno, pois, al final estou aquí contento de vivir esta experiencia. Pero como surdiu a ocasión no pasado verán? Este o bueno, que busca unha experiencia fora ou alguén de fora que se te achega? No, bueno, foi todo dun xeito bastante natural. Eu non é que estivera buscando, ni moito menos, pero bueno, aquí en Verona o meu segundo entrenador, que é Pablo Granoche, pois é un moi moi amigo de Pato Guillén, que era o meu porteiro da SD. Moi amigos de sempre de Uruguai que falan todos os días, que teñen unha relación de fai anos. E bueno, pois Pablo comentoulle que aquí estaban empezando un proxecto, pois co que quedaba do Kievo que desaparecera, que estaban intentando outra vez crealo e bueno, intentar subir. Bueno, comentando que estaba facendo o segundo entrenador, que estaba contento e que era un proxecto ilusionante, non? Empezaron a falar e bueno, pois xa sabes ti, non? Como é eso, entre partida de FIFA e partida de FIFA, supoño que iría comentando que ten algún compañero que acaba contrato, que en este caso era eu. E bueno, pois ao final, falando, pois puxámonos en contacto, empezamos a falar un pouco do tema, do ano, bueno, deste ano, e moi naturalmente se dou, non foi nin buscado pola miña parte, nin nada de así de repente, nin nada, foi todo bastante natural, falando varias veces no durante o ano, e bueno, ao final, dous. En que categoría? Pablo Granoche, que por certo,
Sí, decía que Pablo Garnacho, que por certo aquí en Italia é histórico, porque é o xogador estranxeiro que marcou máis goles na Serie B, non? Sí. Sí, Pablo xogou no Chievo, bueno, tamén o meu adestrador tamén xogou, o presidente Pelissier, que é o máximo goleador histórico do Chievo, non? Son todo persoas un pouco que están alrededor do que era o Chievo Verona, que intentan outra vez volver a leválo arriba. En que categoría estades agora, Robert? Nos estamos xogando en Excelenza, que é o quinto escalón, como se fose aí a terceira. A idea do club era salir en Serie D. Estuve contando aos rapaces xa un pouco a historia, porque a mí cando me chamaron foi para salir en Serie D, que é como se fora aí segunda ref, digamos, o cuarto escalón, porque absorberon a outro equipo. Absorberon ao San Martino, que era un equipo que estaba en Serie D, para poder optar esa plaza e subir máis rapidamente. Pero, desafortunadamente, o ano pasado, ao largo do campeonato, o San Martino descendeu. Bueno, pues este ano tocaba salir en Excelenza para intentar alcanzar o ascenso a Serie D. Bueno, en eso estamos. E de nivel, como é? É como a terceira galega, máis forte? É un pouco diferente, porque son máis defensivos, porque, ¿no? Bueno, claro, é un pouco diferente o xogo, non? Eu diría, explicaba un pouco eles, a nivel competitivo, sí, é como unha terceira, pero a nivel de xogo, a nivel de como se xoga, pois a mellor é diferente, non se xoga, non é tan técnico, a mellor é máis físico, máis disputas, os equipos cerranse máis, xogan directo, bueno, é un pouco diferente o estilo de xogo, digamos. E de pasta, e non me refiro a de comer, como é a cousa? Estás para ser profesional aí? Estás tranquilo? Estás tirando de aforros ou pedindo cartos na casa? No. Somos un club, temos a sorte de estar nun club moi serio, que ten aspiracións altas de chegar ao fútbol profesional. Entón, en ese aspecto non temos problema. Así que é certo que, como en todos os lados, como en todas as categorías, hai equipos e equipos, non? Nós somos un equipo que está chamado a intentar gañar o campeonato e ascender, e polo tanto pues, as aspiracións e todo eso levante a unha inversión maior, e creo que en ese aspecto non temos problema. E como ides, pero bueno, sí que hai outros equipos na categoría que seguramente se xa unha realidade diferente, ¿no? E como ides na clasificación? Pues mira, onte era un día perfecto para gañar, porque te digo que varios rivais directos un perder, outro empatara. Pero bueno, perdemos, estamos primeiros, empatados cos segundos, pero bueno, temos dous partidos menos que os segundos. Hai gafes e logo están os de fica coa bola. Exactamente. Ian primeiros, perden, e aí encima o prota non soga. É tremendo. E de seguir gafando a Antón. Non volvades por Verona. Cal o seguinte gafe que tedes anotado para ir a asunto del? Pois, mismamente esta semana empezamos con Pontevedra e Compostela. Bueno, con os Bergantiños imos gafar os dous e mira que non se pode. Pero despois, viaxes, tenemos pensado alguna máis, Anxo. Se fora o gafe de Fica coa Bola, con toda a xente que entra cada semana nos 11 galegos, estaría gafado todo o fútbol galego. Así que nada, non hai gafe ningún. Non hai gafe ningún e espero que o Clivense consiga o ansiado ascenso. A ver, Antón, que ti este ano estás vendo moito partido, cubrindo moito partido de primeira federación, de segunda, tamén algún de terceira federación. Que che pareceu o partido que vícheres e por que non xogou Roberto Baleato? Podemos darlle cañas a... Podemos darlle entrenador. Cañas a Ricardo Allegretti ou ainda non lle damos cañas. Sí. Hai que darlle moita caña, ¿eh? Porque a verdade é que... A ver se Robert está de acordo con como eu analicei o partido, máis menos, de onte. É que nun contexto onde o equipo estaba perdendo con 0-1, sí que é certo que se volcou moito o Clivense na segunda metade para empatar o partido. Para Anxo, para mí, faltou ese xogador que equilibre o equipo, tanto en ataque como en defensa, que é Roberto Baleato, evidentemente. E logo chega o segundo gol do rival, do Mestrino Rubano, nunha transición, e fallo 0-2 que xa deixa sen opcións ao Clivense. Polo tanto, para mí, faltou esas pernas de Robert no medio do campo. Por certo, Pedro, seguro que te interesa isto. Hai unha norma moi curiosa nesta Excelencia, bueno, como se diga, na Serie D tamén, que ten que ver con sub-23. Creo que vai explicar mellor Roberto Baleato, pero seguro que vos parece. A ver, explícanos, Robert. Sí, bueno, explico vos un pouco, si queredes. Oxalá fora sub-23. Na nosa categoría, en Excelenza, é obligatorio que estén no campo os 90 minutos un xogador do 2004, un xogador do 2003 e un xogador do 2002. Podrían ser tres do 2004, pero nunca podría non xogar un do 2004. É dicir, canto máis xóvenes, podes fazer o cambio, pero tres do 2002, non. E se é expulsado? Na Serie D... Terás que poder un troco, claro.
Sí, tens que fazer un troco e ten que entrar outro, sí. Que se non tes trocos... Pois quedarás con pues, menos non no sei, sei Pedro, eres o único que pensou nesa posibilidade, claro. Eres o único que pensou nesa posibilidade, claro, pues, no sé. Ao mellor se si xogas con un menos si sí que podes prescindir de un, pero non o sei. Entón preferimos sair con 10 ou con 11? Con 11 sempre, sí. No, eu nos meus confío moito, pero bueno, é unha regla. Na nosa categoría son 3, en serie D son 4 en campo todo o tempo. É unha regla que condiciona un pouco a... Bueno, os 11 se condiciona un pouco ao xogo, non? E a confección dos cadros xogadores, porque o que falábamos con el, os mellores sub-23 estarán en Serie D. Porque todo o mundo quere sub-23 de calidade porque claro, estás obligado a poñer... Bueno, sub-23 non, claro. Xente do 2004, 2003 e 2002. Claro. Sí, en Serie D comprende dende 2001 a 2004, entón eu vou quedar por aquí a ver se meto aí a ancla nun equipo... Non estaba mal. Claro, é unha opción que busca para darlle aos xóvenes, bueno, pero condiciona un pouco, a verdad. Que tal se iba en Verona? Eu estive de paso, pues, iba para aí un par de días, a verdade que a cidade mola, está moi chula. Se me asino que se irías a casa de Romeo e Julieta, ou a casa Julieta, ¿no?, que lle chaman, que xa fixeches todo o turismo, sí, sí, polo casco bello. O que sí que vin é que era unha cidade, polo menos no verán, moi turística e algo cara, non, Robert? Sí, sí, é unha cidade bastante turística, ainda ahora, ves xente de todos os países por aquí, coñecendo un pouco. Bueno, son caras, por norma general, todo o que eu vin ao norte de Italia é un pouco máis caro que temos nós por ali, non? Ao mellor non as grandes cidades, como pode ser Madrid ou Barcelona, pero, bueno, similar a eso. Creo que un pouco nesa línea. É bastante turística e bastante xente. Pero, bueno, eu entre o que puiden facer eu ca miña rapaza, cando tivemos... visitas, que ao final vas a todos esos sitios, teño un poquinho coñecida xa. Sí, é unha cidade moi chula, verdad? Que a mí me gustou moito. Pois nada, non sei se queda algo no tintero para Robert, tedes algo máis vos? Pois en principio, creo que non, nada máis. Non sei se algunha... É que a ver, Pedro, temos un blog pendente despois que subir, eu creo que para hoxe como vale. Anticipo previo facemos na Radio Galega chega ben e despois... Aceptamos ser miñoca, non temos problemas en esas cousas, no, para nada, somos miñoca perfectamente. Veña, pois todo pendente do blog. Bueno, ainda que estéis aí, mañá volvedes, polo tanto, a fin de semana, e es estar pendentes do noso fútbol. Que partido destacamos para este fin de semana, veña? Sí, mira, para empezar un pouco a meterlle paus tamén a Robert, eu destaco o Boiro Dubra, cuarto contra quinto na Preferente Norte do... evidentemente de... O Boiro ben tocado, Galicia, que... Después de perder contra Unión. O Boiro ben tocado que perdeu o derbi con Unión. Perdeu o derbi contra Unión, non está no seu mellor momento, hai bastantes dúbidas, tanto Sarriana como Noia, xa... prácticamente imposible as opcións de que cheguen a ese ascenso. Robert irá do Dubra, evidentemente, eu irei do Boiro, así que non sei se podrei volver, digamos, en que se non me terá recluído aquí ata que gaño Dubra. Non, eu sabes que eu respeto todo, nesta vida ten que haber de todo, e hai que entenderlo así. Obviamente, para min é un 2, o Dubra é imposible que perda este fin de semana, pero bueno, se queres ir a apoyar o Boiro, pues mira, non pasa nada. Alguén terá que ir tamén, pobrinho. E Anxo, a ti que partido destacas? Pois el vai a Preferente Norte e vai a Preferente Sur, onde hai un xuvenil de Ponteareas Pontevedra B. En Pardellas, 7 puntos de diferenza entre o Pontevedra B que está segundo e o xuvenil de Ponteareas que está terceiro nesta Preferente Sur. Unha Preferente Sur na que semellaba que había dous equipos completamente disparados, o Barbadas cunha xeira espectacular e o Pontevedra B tamén, pois seguindo un pouco o ritmo, pero que o Barbadas leva 3 partidos en gañar, unha derrota e 2 empates, o Pontevedra B que tamén vai deixando 2 puntos e o que quere aproveitar esa baixada dinámica, digamos, pois o xuvenil de Ponteareas para saltar unha segunda ou unha primeira posición que lles permitan pois non xogar a Copa do Rei e si buscar un ascenso a terceira, que ademais coa de arrastres que vai a ver, pois vai a estar caro este ano tamén ascender a terceira. Veña, temos que facer unha quiniela internacional, non sei se metemos ao partido do Clivense nela, pero hai que facer unha quiniela internacional. Imos no, primeiro temos que saber como nos foi a pasada semana, que entendo que fatal. Sí, sí. Sí, bueno, outra vez outra puntuación moi baixa, gañou Matiño con 8, a Contraataque 5, Antón, ou sea, eu, 5 tamén, empatamos, e Anxo 3, Pecha Cancelas unha semana máis da quiniela do Contraataque. E xa sabía que nos estiveramos moi mal. Bueno, pois eu creo que acertei máis ou menos que 5. Pois vai na tú solo sempre, porque sempre acertas tú, acertei 5, sí, eu seguro que sí. Veña, fichamos a Robert para facer a quiniela con nosos. Que comece Robert respondendo.
Comeza Robert e comeza co Español Celta, case nada para comezar. Bueno, a ver, falando un pouco ca, xa non tanto solo co corazón, eu direi X. Lugo Racing de Santander. Dalle, Toni. Doulle eu, Lugo Racing. Bueno, aquí ten que ser un, senón é adeus, así que vamos a impoñer un. Pontevedra Linares, Pedro. Un. Outro equipo polo que pasaches. Racing de Ferrol, Rayo Majadahonda. Vamos lle dar un que ven de gañar yo al Corcón fora, creo que ven con ánimo Ferrol, a ver si é verdade outra asistencia máis. Cultural Leonesa Depor. Cultural Depor. Vamos lle poñer outro empate do Depor X. Celta B Badajoz. Un. Ourense Lugo B Polvorín. Ese é de Robert. Ese para min. Sí, sí, para ti. Veña, vamos lle dar a Ourense un. Burgos Promesas Coruxo. Burgos Promesas Coruxo. Un. Toma, confiando. Rayo, en los verdes. Rayo Cantabria Arenteiro. Dous. Compos Bergan. Toma, mira, cual lle foi tocar. Cal lle foi tocar. Claro, esta é para mí, un pouco pola situación e todo, vamos a dar un a darlle folgos ao Compos para sentarse nesa segunda plaza e ascender. Alondras Rápido Boustas. Alondras Rápido. Un. Xa estamos. Mira, tocou ya a Toni o de Pedro e a Pedro de Toni. Racing Vilalbés U de Somozas. Dous. Aí estamos. Boiro Dubra, error. Un dous, claro. Xuvenil de Ponteareas, Pontevedra B. Xuvenil de Ponteareas, un. E rematamos co Depor Abanca, Barça B. Un. Ainda que vaya líder o Barça B, cando sí, vai subir, partidazo. O Depor vai estar máis motivado e vai tirar. Como fa Robert para estar pendente do fútbol galego? Bueno, escoitas o contraataque, obviamente, segues fica coa bola, mirarás o ensogo. Estás todavía colgado das redes sociais, non? Sí, sí, todo, vexo partidos pola G2, pola web. E bueno, despois é o contacto que teño con todos os compañeiros que me van mantendo máis ao día, xa non só os partidos, sino un pouco de como van as semanas e todo, para intentar manter o contacto, ¿no? Pero bueno, sí que tiro un poquinho de todo, da páxina web, da G2, da radio, fica coa ola, vexo un pouco de todo. E fútbol italiano ves tamén ou non? É do que menos vexo, ¿sí? Vexo algo, sí que vexo, pero é do que menos. Vexo máis, bueno, español, a Liga e a Premier que o italiano. Pois pues os estarán enchidos, ¿no? Porque creo que a primeira vez en moitos anos que van ter tres no sorteo de cuartos da Champions, o país que ten máis equipos, Italia, que ten tres. Facía tempo. Se veía que creo que cambiaron a legalidade, que outra vez poden ir máis fácil, que hai menos impostos para futbolistas, que notou moito o calcho no seu día, que empezan a levar outra vez máis xogadores e que subiu un pouco outra vez a nivel que baixara un pouco en Italia. Sí, bueno, eu vexo que a Liga está, bueno, está casi resolta polo Nápoles, pero despois outros equipos están todos bastante, bastante nivelados, bueno. Sí que creo que lle facía falta un empurrón á Liga Italiana, que parecía que se estaba quedando un pouquiño a nivel da inglesa, da española, etc. E bueno, pues, si ahora esta alegría na Champions lle sirve para darlle para adiante, pues mira, alegrome por eles. Pois nada, Antón Anxo, que tens que volver, imagino que mañá, non? Sí, sí, volvemos mañá, ainda que eu queria quedar para ver a Milán San Remo, xa facer de todo, pero Anxo non me deixa. Non se pode estar en todo. Eu teño traballo, o sábado teño que traballar. Por lo tanto... Aparte, non hai vuelo, perdón, non hai avión directo dende Santiago ata aquí, ata Verona, tivemos que facer escala en Milán, bueno, escala, colleron autobús, avión, Milán, entón, pois hai que ir con tempo, que son moitas horas de viaxe. Pois nada, que teñades unha boa viaxe de volta e que sigas disfrutando a experiencia, Robert, que teñas moita sorte aquí ata o final de temporada. Unha forte aperta aos tres. Moitísimas gracias. Unha aperta. Unha aperta. Unha aperta. Chao, chao.